A presenza da Mancomunidade Barbanza-Arousa en Fitur serviu non só para seguir a promover o potencial enogastronómico da comarca como factor de atracción turística durante todo o ano, senón tamén para establecer acordos con outros destinos co obxectivo de iniciar colaboracións. A xente asistente en xeral valorou moi positivamente a nosa estrategia en enogastronomía. Ademais, tamén tivemos reunións con outros destinos para establecer posibles colaboracións e algúns métodos de cooperación que pode ser tamén moi positivo para todos. Así mesmo, tamén nos reunimos con turoperadores presentándoles toda a nosa oferta, os paquetes, os máis de 60 paquetes creados que temos no territorio en cooperación coas empresas do destino, que tamén foi moi ben valorado, e o que trataremos sempre é de entrar en cantas máis liñas de comercialización sexan posible. Ademais, o satisfactorio balance a nivel profesional dende a Mancomunidade valora moi positivamente o impacto entre os potenciais visitantes. A instalación dun punto informativo permitiu rexistrar un gran número de entradas interesándose polas distintas experiencias que se poden realizar no destino. De cara a fin de semana, que nós xa non estivemos presencialmente, somente estivemos os días para profesionais, pero tivemos un punto informativo a través dun tótem que estaba na entrada do pabillón 9, e no que ademais tiña os códigos QR con información ás diferentes experiencias que se poden realizar no destino. Este tótem xa está máis dirixido a turistas e estamos agora analizando as entradas á web, pero en xeral multiplicouse alrededor dun 200% as entradas á web na fin de semana, co cal tamén é algo moi positivo.